Bueno, inicialmente a valoración que facemos é unha valoración positiva. Nós desde o primeiro momento xa dixemos que a nosa intención, cando convocamos a folga para a última semana de marzo, e pois puxemos data do día 29, era sumar o maior número de forzas sindicais posibles. Incluso entendíamos que dado o ámbito e a magnitude da reforma era ben que a folga xeral pudese afectar a todas as nacións do Estado, e polo tanto, desde ese punto de vista, nos valoramos como positivo. O que hai hora que agardar é que pasa no día despois, é dicir, que o importante é manter este pulso de confronto ca reforma laboral para obrigar o goberno a que retire e, polo tanto, seguir cas movilizacións e ca contestación social despois da folga xeral do 29. Bueno, en primeiro lugar, finalmente houve convocatoria tamén de folga xeral por parte de Comisións UGT para o mesmo día que a tiñan convocado os sindicatos nacionalistas para este 29 de marzo. Un pouco, bueno, como valoras o feito? Pois, nós moi positivamente. De feito, cando fixemos inicialmente a convocatoria de folga xeral, como siga, para a última semana do mes de marzo, e depois cando puxemos data do 29, nós en todo momento xa falamos de que íbamos manter conversa con todas as organizacións sindicales, porque nos parecíanos que, dada a envergadura realmente desta reforma, o ataque tan duro que é o actual modelo de relacións laborais e os dereitos da clase traballadora, era fundamental que hubiera a maior contestación social posible, e polo tanto, cantos máis sindicatos convoquen, moito mellor. E entón, nesse sentido, nos parecenos moi, moi positivo que finalmente optaran tamén por pôr esa mesma data do 29 de marzo para a convocatoria de folga estatal. Que significa para a CIGA o Día da Clase Obrera Galega, sobre todo na situación actual? Bueno, para nós sempre foi máis que unha data de celebración, sempre foi unha data moi reivindicativa, non? Porque fora de ser un acto de homenaxe a Amador e Daniel, asesinados no ano 72 pola policía franquista, para nós simboliza fundamentalmente a defensa dos nosos dereitos como clase e dos nosos dereitos nacionais, e como hai moito que reivindicar na defensa deses dereitos, para nós sempre foi unha data moi reivindicativa, e hoxe, co que está a caer, por suposto, moito máis, non? Ten ese carácter de reivindicación, non? Bueno, os actos do 29 de marzo serán conxuntos entre os tres sindicatos, tentará chegar a un acordo para en Galicia facer os conxuntos? Bueno, inicialmente eu creo que o importante é conseguir que todas as organizacións sindicales convoquemos xa para o día 29. É evidente que nos vamos intentar coordinar o que son todas as nosas accións que as outras organizacións sindicales ese propio día 29, e pois se os actos van ser conxuntos ou non, bueno, hai cousas que falar respecto fundamentalmente de que é o que se pretende por parte deles respecto desta reforma. Nós aí temos xa posicionamentos claramente distintos. Nós entendemos que esta reforma non sirve dulcificala, esta reforma hai que retirala, eles parece que lles vale entrar pola vía da dulcificación e da modificación da mesma. Nós eso non o compartimos, e pois queremos saber tamén cal vai ser o día despois do día 29, se hai realmente disponibilidade de ter unha actitude de confronto claro nas empresas, nos convenios colectivos, con esta reforma ou non. Entón vamos a aclarar moitas cousas incluso das propias dinámicas sindicales e da maneira de concebir a resposta sindical que hai que dar nestes momentos. Mesmo o acto oficial e institucional que acaba de ver ora aí na ofrenda diante do monumento aos caídos, pois xa demostra que temos visións moi distintas de como levar todo isto, que foi o que nos levou, ademais, que até agora non houbera posibilidade de unidade sindical. Se iso se vai mudando, bueno, pois miraremos se é posible esa unidade sindical. Xa digo, para mí é importante que o 29 vamos todos a folga xeral, e despois que é o que pasa despois do 29, que ese día as manifestacións sean conxuntas ou non, para mí non é tan determinante.